El alcalde Fernando Suárez señala que se trata de un número de alegaciones notablemente inferior al de la exposición pública de 2008. Durante el verano, los técnicos de la empresa redactora y la Comisión Informativa de Urbanismo tendrán que estudiarlas e informarlas. Fernando Suárez espera que antes de que acabe 2012 se pueda llevar a pleno la aprobación provisional del Plan General de Ordenación Municipal. Presentáronse un número importante de alegacións ou documento, en total 540 alegacións, pero que é un número notablemente inferior ao presentado hai 4 anos, que eran 1167, creo recordar, non? A diferencia deso foi porque no seu momento a comisión de todos os grupos da corporación que fomos tratando aquelas alegacións presentadas no ano 2008, intentamos ir estimando todas aquelas que entendemos que se adaptaban á lei vixente, non? A lei, aos regulamentos, etc. A lei do solo de Galicia, etc. E agora, polo tanto, entendemos que houve menos número de alegantes. Pero, con todo, os documentos expoñense ao público para que señan mellorados, porque teñen máis ollos todos os veciños de Ribadeo que non solamente os técnicos e os políticos que estamos na comisión de redacción. Por lo tanto, agora, durante todo este verán, teremos que estudiar os técnicos da empresa redactora, os técnicos municipais e tamén a comisión formada polos políticos de todos os grupos, porque hai que recordar de que, aínda que o goberno teña maioría absoluta, sempre quixo, sempre quere que o documento de urbanismo seña un documento de todos. Traballaremos entre todos para intentar estimar todas aquelas alegacións que cumplan a lei, lógicamente, e non estimaremos aquelas que non cumplan os parámetros legais, non? Pero eu quero decir que estamos facendo un traballo moi moi sólido. Volvemos a facer unha exposición pública porque víamos que lle íbamos dar seguridade xurídica. Perdemos varios meses, pero é tempo que en principio se perde, pero ao final se acaba ganando, non? Porque o documento definitivo será moito máis sólido e moito máis solvente do que podía ser anteriormente. E agora contamos con que neste verán vayan vindo os informes sectoriais pendentes de outras administracións para que xunto con eses, xunto coa resolución das alegacións, poidamos máis cedo que tarde someter ao seguinte paso no Plan Xeral de Ordenación Municipal, que sería a aprobación provisional por parte do Pleno da Corporación, que requeriría maioría absoluta, e a partir de aí teríamos lo que remitir a Xunta de Galicia para a súa aprobación definitiva. Son trámites que se van demorar varios meses, pero desde logo temos a conciencia, temos o criterio e temos a determinación de aprobalo canto antes, desde logo neste mandato. Desde logo eu valoro todas as alegacións, incluso sei que algún grupo da oposición fixo alguna alegación, que sempre que señan razonables son benvidas, e desde logo como a dese grupo, como a de calquera veciño, calquera propietario, inda que non seña veciño, se alegou e alegou con fundamento e a súa alegación cumple os criterios legais, estou convencido de que será estimada.